O pasado 30 de xuño, Porto de Vilagarcía, Concello e Xunta de Galicia acadaban un acordo histórico para a transformación do vello edificio da Comandancia no novo centro de saúde da vila. Na cita, os dirixentes xa adiantaron que habería máis colaboracións entre o Porto e o Concello, e agora se traducen en dous novos acordos. No primeiro, o Concello adquirirá o terreo do ramal que se atopa diante da praia, un espazo de máis de 6.800 metros cadrados por un importe que supera o 1.800.000 euros. Farei as inversións que considero oportunas e abrilo á ciudadanía e que disfruten os veciños desa parcela que son 6.800 metros desa parcela e a da Comandancia son 4.600 metros. Aí chegamos, hubo que facer unha tasación, unha por parte do Concello, outra tasación independente por parte da Autoridade Portuaria, e aí chegamos a un acordo de 1.880 e tantos mil euros. Por outra banda, o Porto do Ramal pasará a ter un uso compartido entre o Concello e o Porto. Serán máis de 12.000 metros cadrados que se abrirán ao público. Se van a demoler as naves, se vai a construir aí unha estación marítima que construirá o Porto, e despois, ademais, unha cesión importante de uso e gratuita duns aproximadamente case 12.000 metros cuadrados para o Concello, no que entre ambas partes decidiremos o que se vai a realizar. Coa adquisición da parcela do ramal máis a da Comandancia, o Concello investirá máis de 3 millóns de euros, unha cantidade que poderá pagarse grazas aos remanentes municipais. É o momento tamén para poder facer ese pago, porque ata fai moi pouquiño, coas reglas de gasto que tiñamos, un Concello non podería utilizar os seus remanentes desta maneira. Agora sí que se nos permite utilizar os nosos remanentes, e como este Concello ten unha boa saúde económica, pode permitirse comprar, coller esta oportunidade de mercar unha zona estratégica do noso Concello como se leva pedindo tanto tempo. Para poder levar os proxectos a cabo, o Concello deberá modificar o seu plan xeral de ordenación municipal. Con estes acordos, cúmprese unha bella demanda do Concello de Vilagarcía de abrir a fachada marítima á vila.